Un fotógrafo brigantino acaba de colocar na Coruña unha instantánea dunha boda gay nun gran balado publicitario. O seu obxectivo non é outro que intentar impactar tanto os peóns como os conductores. Pola súa banda, os protagonistas din que aceptaron o reto sen dubidalo ni un só intre. Creen que este é un paso máis para normalizar a súa situación. O 13 de maio do ano pasado, Isaac e Xose deronse o siquero no Pazo Municipal de María Pita, converténdose así na primeira parella gay casada na Coruña que saía á luz pública. O fotógrafo e agora amigo seu, Pepe, foi o encargado da sesión fotográfica. Nunca sabes como se van a comportar, ti sabes como se comporta un home e unha muller, pero dous homes, pois, non sei, como que, en principio, aunque seas dunha mentalidade aberta, pois, é difícil de encauzar, non? Agora, hai escasos días, Faraldo decidiu poñer neste balado publicitario da Ronda do Outeiro esta fotografía da parella co fin de causar un forte impacto social entre os cidadáns, e os protagonistas pareceulles unha idea estupenda. Para toda a xente no traballo, veñen e vinche ali na calle e tal. Sí, hombre, para a xente é bastante raro. Para nós, non sei, é unha cousa extraña, porque eu miro para ela e parece que non me extraña. Sin embargo, se penso isto fai 5 anos, estaría morto de pánico. É un paso máis para que todo o mundo pois empece a coñecer a nosa situación e a normalizar a situación, que en realidad é algo normal. Ainda que, bueno, se estamos aquí dando unha noticia sobre isto é que ainda non está totalmente normalizado. Coas cousas así, a parella asegura que con este tipo de iniciativas estáse a avanzar a pasos axigantados cara á súa normalización.